O Goberno local en Pontevedra dá luz verde ao inicio das obras por valor de 2,5 millóns de euros en diferentes puntos da cidade. Son de diversa tipoloxía, é dicir, desde obras no rural, obras nos barrios, obras de accesibilidade, asistencias técnicas, etc. Non? Vou unha por unha. A Xunta de Goberno local axudicou a reforma integral da Rúa Virxe do Camiño, a primeira das actuacións en carteira do Concello para mellorar o camiño portugués o seu paso polos barrios. A obra foi adxudicada á empresa oresa por máis de 1,1 millón de euros e afecta, ademais da Rúa Virxe do Camiño, a súa cabeceira no entronque coa Rúa Eduardo Pondal e as rúas que desembocan nela, Mariscal Pardo de Cela e José Casal. Unha vez concluído, pois se lle adxudica á empresa, xa dixen, oresa, por 1.146.785 euros. Ao mesmo tempo, esta empresa pois se compromete a facer todas as melloras que tiñamos contempladas, melloras que ascenden aproximadamente a 125.000 euros. En que consisten? Pois consisten en melloras na pavimentación da propia rúa, mellora da pavimentación en Mariscal Pardo de Cela, José Casal e entronque con Eduardo Pondal e, por último, mellora no alumeado tamén de todas estas rúas. A Xunta de Goberno local aprobou tamén esta mañá a contratación dunha asistencia técnica para facer unha análise e redacción de pregos técnicos e administrativos e valoración do servizo de recollida de lixo e derivados. A empresa adxudicataria foi Lagares Oca por 66.550 euros.